Moi boas tardes, benvidas e benvidos a este programa especial da cabalgata dos Reis Magos. Pois si, estamos moi emocionados, temos garantida xa a marcha dos Reis Magos, eles van facer o que mellor saben facer, iso xa o temos falado, pero, bueno, as cabalgatas este ano, como todos podedes supoñer, sí que é certo que van ser un chisco distintas pola situación na que nos atopamos, claro. Pero a ver, Arturo, tampouco se trata agora de lembrar todo o malo, porque hoxe é un día de falar de ilusión, falar de agasallos, de cartas, de nenos, sobre todo, ata de barbas podemos falar. Sí que é certo que imos falar de todas esas cousas, aí nese caso, Alba, é certo que tes razón, pero, bueno, temos que dicilo porque o programa deste ano, pois eso, tamén vai ser diferente. Temos garantida a marcha dos Reis Magos, non? Pero este ano en toda Galicia, bueno, pois as celebracións tamén non temos que dicir, a chegada das súas majestades do Oriente, bueno, pois van ser ordeadas e sempre respectando as distancias de seguridade, levando a máscara, por suposto, temos todas as medidas de seguridade garantizadas para esta tarde de maxia. Nos esta tarde estaremos nas 7 principais cidades de Galicia. Este ano as nosas majestades do Oriente, Melchor, Gaspar e Baltasar, estarán quietiños, estáticos, en case todas as cidades, esperando a que a cativada veña para traerlle as cartas e contarlle ao oído pois que é o que queren. Pero, por exemplo, en Ferrol, na Coruña e en Ourense darán un pequeniño paseo. Claro, eu non sei se ti, Alba, tes a túa carta, tú tela. A miña carta está completísima, Arturo. Eu tamén a teño, pero que pasa? Que non lle imos poder dar aos Reis Magos, temos que mandarlla. Porque, claro, como temos que estar aquí no plató, pois non lla podemos dar aínda. Pero sí que é certo que temos un acompañamento moi especial, porque temos connosco ao gran Pacolas, a Paco Cerdeira, que nos vai animar coa súa música. Ímolo pasar moi ben con el, pero cuidado porque ademais ven acompañado da grandísima ilustradora Laura Romero, que nos van facer unha ilustración fermosísima en directo mentras celebramos este programa cheo de maxia e cheo de ilusión. Pois mira, se che parece, imos falar xa cos nosos compañeros, se che parece a ti e a todos os que estades na casa, por suposto. A ver como están os reis nesas 7 cidades galegas. Pois claro que sí, ademais digos unha cousa, non deixamos un punto de Galicia sen cubrir. E imos comezar pola Coruña, onde temos a nosa grandísima Sabela Romar. Eu creo que Sabela foi máis lista que nos fixo a carta e seguro que xa lla vai levar. A que sí, Sabela? Eu fixen a carta, pero que non contaba eu con vir a unha das 3 cabalgatas que en movimento que se fan hoxe en Galicia. Aquí na Coruña choven xa caramelos e moitos. Ademais, este ano, por vez primeira, son caramelos de gominola, son blandiños, e iso axuda moito porque caen en riba de nós. Acaba de comezar esta cabalgata que vai percorrer 3 kilómetros polo centro da cidade. De seguido falaremos con algúns dos protagonistas, que hoxe, ademais dos Reis Magos, son tamén os nenos, as familias e moita animación. Máis de 180 figurantes hai nesta cabalgata de Reis daqui da Coruña. E imos agora ata Vigo con Belén Martínez. Non sabemos se ela fixo a carta aos reis, seguro que sí. Sí, señor, eu fixen a miña carta e estou aquí nesta cabalgata de Vigo, que é un macroconto de fantasía e ilusión cos mundos máxicos e as novelas do escritor, poeta e dramaturgo Julio Verne como protagonista. Aquí os Reis Magos de Oriente deixaron os seus camellos polos globos aerostáticos e os submarinos para coñecer e saudar os negros. Ao longo da tarde esta é unha cabalgata estática, pero ao longo da tarde non se preocupen porque nos acompañarémolos e guiarémolos, moverémonos por vostedes para amosarlles este mundo máxico, pero sobre todo para coñecer os desexos e as peticións da cativada. Bueno, que ben, que fermoso. Imos agora a outro punto de Galicia, na gran cidade das murallas. Temos a maravillosa Ana Castro. Ana, eu creo que Ana fixolle a carta. Non sei se che deu tempo a ti a entregarlle, Ana. Mira, eu meto ficha en todo, no Papá Noel, no apalpador, nos reis, que por pedir non quede. En Lugo, a cidade das murallas, cabalgata estática, estamos aquí parados con Reis Magos, pero tamén acompañados de Compango. Temos un fabuloso espectáculo, un grupo francés con animais como monicreques artellados e tamén outros grupos de acompañamento, tamén música para esta cabalgata estática. 3.000 kilos de caramelos, xa estiveron pola mañá pasaron por aquí máis de 1 milleiro de cativos. Agora pola tarde xa van outros tantos. Aquí estaremos ata 7:30 e coa promesa de que se cadra, se hai sorte, teremos unha entrevista co Rei Melchor. Que sorte! Bueno. Imos agora a Santiago de Compostela, a Bonaval, que temos a nosa reiña maga, Ester Estévez. Fixeche a carta?
Ola, moi boas tardes. Claro que a fixen, hai que ser previsores nesta vida. A miña xa está máis que feita, completiña. Pois aquí estamos nesta igrexa de Bonaval, en Santiago de Compostela, onde por segundo ano consecutivo Reis Magos nos visitan en Quieto polo tema do COVID, e ademais tamén vos digo, polo da chuvia tamén nos ven ben, todo hai que dicilo. Por aquí levan pasando dende mediados desta mañá unha chea de nenos que puideron reservar a súa entrada para visitar os Reis Magos, para entregarlles a súa carta e, bueno, pois darlle os últimos desexos para esta noite. Están dicindo que todos se portaron xenial. Eu ainda non puiden falar cos Reis nin cos nenos. Os Reis voulles dicir a ver se me van traer os meus regalos e os nenos a ver se podemos falar logo con eles, a ver que me contan, a ver se portaron ben estes nenos de Santiago. Bueno, está moi ben, está moi ben. Todo. Claro que sí, Esther, e que cos Reis tamén hai que falar, hai que dicirlle saber como levan o día. Agora imos precisamente preguntarlle, estamos cubrindo, xa vedes, todas as capitais de Galicia. Chega o momento de ir a Ourense, temos ali a María Calvo, que claro, estamos preguntando a todos pola carta, pero tamén hai que terse portado ben, María Calvo. Non sei se no teu caso foi así, ou si? Non me vedes a cara porque teño a máscara, pero eu teño cara de nena boa. E si, son previsora, xa enviei a carta e agora cruzando os dedos para que me cumpran todos os desexos. E aquí, en Ourense, estamos gozando dunha cabalgata dinámica onde por primeira vez os Reis Magos chegaron no AVE. Pero, ollo, para a sorpresa de todos, unha vez que deixaron o tren, subiron cada un no seu camelo para sumarse a esta cabalgata que está enchendo de luz, de color, de música e de moita fantasía as rúas da cidade. Unha cabalgata que mudou o seu percorrido para evitar aglomeracións e, de feito, rematará finalmente no Xardín do Posío, onde non vai haber recepción real por protocolo COVID, pero, malia todo, aquí pequenos e maiores están desfrutando. Caramelos tamén se están lanzando, hasta 3 toneladas van lanzar no seu percorrido, e o mellor de todo é que a chuvia non se sumou á festa. Pois sí, a verdade é que menos mal. Que ben. Imos agora con Xulia Lomba en Pontevedra. Xulia, como está o conto en Pontevedra? E tamén quero saber, pois, se fixeche a carta. Mira, Alba, pois non podo escoitarte ben porque hai unha boa troula montada aquí en Pontevedra. Estou no recinto feiral onde está a cabalgata estática deste ano. Cabalgata que nun primeiro momento ia ser na rúa Montero Ríos e tivo que trasladarse aquí por mor da chuvia. Pero que non o neno se preocupe porque xa están aquí as súas majestades os Reis Magos do Oriente. Ademais, poden vir visitalos ata as 8 da tarde. A partir desta hora que non van poder entrar ningún cativo máis, porque os Reis Magos teñen que ir facer o seu traballo. Aí está, hai que deixarlle o tempo. Claro, os Reis Magos teñen que facer a súa maxia e nos temos que disfrutar desa maxia e vivilos tamén con eles, concretamente agora en Ferrol, onde está a nosa compañeira Malena Orgales. Que tal, Malena? Pois moi ben e moi contentos porque estamos realmente disfrutando do que é unha tradicional cabalgata, dunha cabalgata dinámica. Ás 5 da tarde saía dende Caraza, dende a rúa de Isaac Díaz Pardo, e chegara aquí ao Teatro Jofre previsiblemente sobre as 8:30 da tarde. Este ano non haberá recepción polo motivo do COVID. O que pudimos estar comprobando no anaquiño que vimos do transcurso da cabalgata que vai polas principales rúas e avenidas de Ferrol, precisamente por eso, para que a xente poida estar distanciada e manteña esa distancia de seguridade. A diferencia da Coruña, como decía Sabela, que estaban enchendo a cidade de caramelos, nos aquí en Ferrol, polo de agora, non pudimos coller ningún. O que si estamos vendo son moita cativada, saca cartiña na man porque queren entregarlla personalmente, que non o poderán facer, porque os reis non van a recibir este ano, si van a sair ao balcón do Teatro Jofre para saudar os cativos e desearlles unha boa noite. Pois este foi un breve percorrido polos puntos de directo. Imos agora a coñecer un pouco máis como está a situación... imos entón a Coruña, perdón. Claro, que imos ata a Coruña con Sabela Romar, entón. A ver como siguen os Reis Magos nese paseo que están dando. Sabedes o que pasa? Que xa estamos contando, vinde comigo, porque esta é unha cabalgata dinámica, dicíamolo que era unha das 3 cabalgatas dinámicas que hai en Galicia, e que pasa? Que estamos aquí e a cabalgata é tan dinámica que continúa o seu percorrido. E nos, mira, estamos agora vendo como as familias recollen eses caramelos que dicíamos estaban no chan, e se vos parece podemos preguntarlles a eles, deixando xa un pouco que a cabalgata continúe o seu percorrido. Moi boas! Moi boas. Que facedes hoxe aquí? Cantos caramelos collestedes? Apañar caramelos, a saco, apañar caramelos.
caramelos. Non vemos que traíades o típico paraugas dado a volta. A ver, que nos vas a ensinar? Os nenos apañaron sin querer. Atención, o tema das capuchas. Nas capuchas. A ver, como... Hola, a Foi moi ver. curioso. Mira, Javi, mira. A ver, o meu compañeiro. O neno estaba aí tranquilamente e caeronlle os caramelos na capucha. Sí, foi milagroso, a verdad que foi. Ademais, estes caramelos, dicíamolo, son blandiños este ano, son caramelos de gominola, había de todo, pero a maioría deles son blandiños. 7.000 kilos de caramelos están lanzando desde as carrozas aquí na Coruña. Que vos está a parecer esta carroza, esta cabalgata dinámica? Bueno, dinámica. O que pasa que aquí era unha zona silenciosa, non había festa e, bueno, pues perdeu un pouco, non? Pero bueno, está ben. Oye, ti tes a carta feita por Reis? Sí. Que lle pides se se pode saber? Non se pode saber. Entón contánoslo, se se pudiera saber xa non o preguntábamos tampouco. No, porque son cousas moi íntimas e personais. Bueno, sabes que se non o contas moito, mellor non o traen. Probablemente non o traigan, pero bueno, intentaremoslo para o ano que ven. Bueno, que é a ilusión que hai neste día de Reis. Continuamos este percorrido, a ver si... Hola, que tal? Moi boas. ¿Colleches algún caramelo? Sí, tenemos una bolsa llena. Unha bolsa chea. A ver, tes a bolsa por aí? No, la tiene mi padre, pero si quieres... Bueno, xa vedes que hai moito caramelo por aquí, o que non hai neste momento xa son as carrozas. Vemos as luces como van camiño un pouco para lá e vamos a intentar entrevistar aos Reis Magos, pero van en tráiler e non se pode subir en marcha. Se subimos cos Reis Magos non podemos baixar ata o final da cabalgata. Entón preferimos estar sobre o asfalto para ir vendo as personaxes desta cabalgata, pero hai que dicir que iso van tan rápido que xa se nos foron, Alba e Arturo. Bueno, é que, pois, será que teñen presa por levarlles toda esa ilusión aos nenos que están precisamente esperando. E, bueno, xa ves que na Coruña parece que van moi rápido os Reis Magos, pero e en Vigo as súas majestades reciben os máis pequechos na Avenida Castelao. Ali está Belén Martínez, non sei se choverán caramelos, como lle pasaba ali tamén antes a Sabela Romar, que lle estaban chovendo caramelos por todas partes, Belén. Pois non, aquí en Vigo os caramelos fanse agardar e ao final, unha vez que se remata esta fermosa cabalgata, cando os nenos poden coller eses caramelos, pero mentres, moitísima expectación, moitísimo ambiente, pero sobre todo moitísima ilusión nesta cabalgata de Vigo, e que pequenos e maiores están asombradas coa fermosura da decoración das carrozas. Nos estamos agora mesmo subidos na carroza do Rei Gaspar. Estamos nesta carroza adicada a unha das novelas de Julio Verne, esa viaxe, a viaxe polo mundo, as voltas. Dios mío, Gaspar, bótame unha man. Como me costa chegar onde a ti? Moi boas tardes. Boas tardes a todo Vigo e a toda Galicia. Que nos están a escoitar. Bueno, contame, que tal a viaxe? Estás canso? Bueno, estamos un pouco cansos, por non dicir bastante cansos. Ten en conta que levamos moitos anos facendo esta longa viaxe. E claro, os anos non perdoan, menos mal que somos magos e non deixaremos ningún solo rincón de Galicia por visitar esta noite. Mira, moito traballo, moi cansos, pero unha sonrisa, esa ilusión dos nenos paga a pena, non? Eso xa rejuvenécenos a todos, porque isto foi esta alegría destes nenos de Vigo despois deste día que estivemos a punto de ter que darnos a volta do mal tempo que facía, pero afortunadamente chegou a tarde e como xa agardábamos, podemos estar aquí. Maxia tamén a deixar de chover. Contame, que tal se portaron os nenos de Vigo e os de toda Galicia? Foron vos? Mira, os nenos de Vigo e de toda Galicia portáronse os mellores do mundo. Por qué? Porque son os nenos agradecidos, todos se vacunaron, ninguén estivo chorando estes días, estiveron todos moi ben. Mira, e vos, e os Reis Magos, como vos vades a portar? Vades traer o que eles pediron ou que vades a facer? Mira, xa sabes que temos que facer un pouco de todo, porque moitas veces non é posible, porque son tantos nenos, temos tanto traballo, pero que ningún neno de Galicia, nin de Vigo, se esqueza que algún detalle noso sempre van ter. Mira, e ademais foron algúns, eu estiven vendo como che traían aí a carta no último momento. Claro, hai moitos nenos que agardaron o último momento para traerma e temos aquí moitísimas cartas. Entón tamén temos que preparar todos estes regalos agora,
a noite, cando acabe a cabalgata, teremos que ir a coller os regalos estes de última hora. Moitísimas gracias, Gaspar, por recibirnos, por contarnos. Moitísimo ánimo para ese duro traballo. Eu quedo aquí moi ben acompañada e vou a ler, voulle botar unha man lendo as cartas a ver que piden os nenos de Vigo. Moi ben. Moito fala Gaspar, non? Sí, a verdade é que estaba emocionadísimo. Teñen traballo ahora lendo todas esas cartas, toda esa ilusión de todos eses nenos que estaban en Vigo, que había unha chea deles, ou seja, que hai moitos desexos ali. Sabes onde hai nenos tamén? Donde? En Lugo, na cidade da Muralla, que ali temos a Ana Castro, e tanto pola Covid como pola chuvia, pois ao final a cabalgata tivo que ser no Auditorio Municipal Gustavo Freire. Como está o conto por aí, Ana? Bueno, pois por aquí todo está animadísimo. Ademais da música xa escoitades os temas, temos aquí os cativos, que son os auténticos protagonistas de hoxe. A ver, que queres pedir aos reis? Pues que espero que reparten todas las casas y que tengan unas buenas navidades. ¿Y qué llevas a pedir? Voy a pedir que se porten ben conmigo, que me traigan as cousas que pedín. Porque ti te la conciencia moi tranquila, ti portaxeste ben a tope, non? Quero que España gane o Mundial. Bueno, a ver como se portan os reis. E ti que lles vas pedir? Un libro, que gane España al Mundial. Caíronnos todos deportistas, de futbolistas. Y un balón de fútbol. Bueno, pois oxalá que vos lo traiga, que se cumplan os vosos desexos. Graciña, seguimos. Bueno, aquí este ambiente o que se vive na cola, tocaronnos estes rapaces futboleiros, pero outros rapaces cos que falamos comentábanos que iban pedir de todo, bonecas, xogos, xogos destes para poñer sementes, para que medren as árbores. E tamén atopamos aquí unha persoa moi especial. Boa tarde. Que pasa aquí? Pois eu aquí vivindo en Lugo un dos días máis especiais do ano, non? Con toda a ilusión, como a un rapaz, e vendo toda a que hai montada, que a verdade é super especial e precioso. Con toda a ilusión do mundo vindo isto. Actriz e presentadora, dime, cal é o teu desexo, o desexo que me comentabas antes que ías pedir con respecto á pandemia este ano pros reis? Pois eu creo que de corazón pido que todos queremos verdadeiramente, non? Que é que finalice, que todos estemos sanos e que remate este calvario dunha vez. E tamén aproveito dende aquí para mandarlle todo o ánimo, que a moita xente que sei que está pasando mal agora mesmo, todo o meu agarimo e oxalá saíamos desta o máis pronto posible. Mentres tanto, pois a vivir desta maravilla e deste día tan importante do ano. Moitísimas grazas, Bea. Grazas a vos. Suscribímonos ás túas peticións, pedimos o mesmo que a Beatriz, que isto pase, que pasen estes malos momentos e que os reis nos traian ese agasallo sobre todos os outros. A ver se este ano vai. Ollo, a ver, que gañe España o Mundial. Sí, Podía pedir que gañen as Tanxugueiras Eurovisión. É o que che ia dicir eu, digo, xa postos a pedir, pois xa pedimos, non? Bueno, sabes quen estaba moi contenta Esther Estévez en Santiago, na cabalgata dos Reis, porque non chovía, non sei si, estaban dentro, precisamente, estaban tapados da choiva, e non sei como sigues, Esther, non sei se tú veche que sair para fora ou sigues ali dentro aí guarcida da choiva. Non, sigo igual de contenta, sigo resguardadiña, así que eu de maravilla aquí. Seguimos na igrexa de Bonaval de Santiago de Compostela e como vos comentaba antes, xa vos dixen que todos os nenos e nenas que hoxe están visitando os Reis Magos pois tiveron que reservar a súa entrada para poder vir aquí, que hai unha cola enorme e non sabedes a quen me atopei na cola para ver os Reis Magos. O noso compañeiro Adrián Díaz, que tal? Boas tardes. Boas tardes a todos. Como estamos? Coleime, 20 ali no fondo, estou na fila, coleime un pouco, pero para falar con Esther, un momentiño solo. Que tal, como estás? Moi ben. E tú viñaches, a ver, ternos que contar. A ver, é que viñamos estrear os reis cos pequenos, cos meus bebiños que, a ver, teñen 2 meses, non se enteran de moito, pero a mamá e a min facíanos ilusión traílos ata aquí a coñecer os reis. Estábamos aí na cola e dixo, mira, está ali Esther, vou falar con ela. E aquí estou, que tal estás? Oye, como ganan de cerca os reis,
moito mellor No, en persoa, moi ben, ademais todas as medidas, está todo perfecto, moi ben organizado. Todo calculadiño. E hai unha chea de nenos aí fora, Sí, sí, Teñen sí. traballo porque hai nenos... E van estar ata as 10:30, tamén che digo, así que ainda teñen tempo todos os nenos, non vai quedar un neno nin nena sen ver os Reis Magos. Como ten que ser, despois van ter que apurar para deixar os regalos, Que che vai dicir? Os teus, claro, ainda non poden escribir, escribirías desde vos a carta. No, este ano libramos, ves? Xa lles dixemos que pro ano pois veñen dobres. Este ano van quedarse en agasallos. Moito cariño, moito amor que lle van dar os seus pais. Pero polo de agora aínda non se enteran de moito, entón, nada. Guardámoslos po ano que ven, e o ano que ven teñen doble. Así, perfecto, oye. Pois perfecto, Adrián, moitas grazas por achegarte ata aquí. Moito ánimo nesa cola que tedes que facer para que os pequeniños poidan ver os Reis. Non pasa nada máis, mira, está aí Baltasar, que é o meu favorito, xa vou unos 3 directamente a ver a Baltasar. Así que nada, feliz noite de Reis a todos, e feliz ano tamén, Esther, alegro de ver. Igualmente, Adrián, graciñas. Nos seguimos por aquí, quero falar cun Rei Mago, así que voume acercar aquí a Baltasar, porque eu quero saber se Baltasar me vai traer todos os regalos que eu lle pedín. Que tal, Baltasar? Boas tardes, como estamos? Muy buenas tardes, estamos muy bien y feliz porque es una alegría ver a los niños felices, es un día especial para ellos, le hace ilusión. Una pena que no tivemos a cabalgata, pero bueno, nos tocó aquí no Bonaval, que o ano pasado foi o mesmo. E nós estamos a fazer com alegria, porque se há coisa melhor no mundo é dar alegria nos nenos. E estamos moi felizes com isso. Xa vexo que vos lanzades moitos beixiños a través destas mamparas, cumplindo todas as normas de seguridade, pero dades vos beixos, os nenos teñen esa ilusión como a todos os anos, por moito que haxa pandemia. Qual é o regalo que máis piden os nenos este ano? Na maioria estão a pedir tenda suíte, um P4, bicicleta, outro carro de bombeiro, muñeca. É que pede uma variedade de coisas que também queda surpreendido. E tanto mais que quando perguntas que quer ser de maior, outros querem ser polícia, outros querem ser médico, outros querem ser enfermeiro, outros querem ser, sabe, como em plan atividades cotidianas que tu não imagina que o nenhum já está pensando ser. E é precioso escutá-los. Claro que sí. Que balance fas tú de como se portaron de ben ou de mal os nenos este ano? Tú que crees? Os nenos daqui de Santiago como se portaron? Vamos a ser sinceros, en toda parte de España, especialmente en Santiago, ya que estamos en Santiago, los niños se portaron de maravilla. Tú sabes que aguentar estar dentro de casa, sem salir, e os nenos aí perfeito. Com a idade que tem pequenitos já tem que vacinar-se, e essa vacuna está a fazer muito desastre, subiu a cifra, por isso que não houve a cavalgata. Mas, bueno, o pouco que podemos fazer, lo estamos fazendo, a organização magnífica, a sanidade aí a tope, e a verdade é muito a gosto com essa organização. E estamos a desfrutar dos nenos, porque todos nós fomos nenos. Pois claro que sí, moitas gracias, Baltasar. Espero que poidas falar con moitos nenos e nenas e que te portes e que traias todos os regalos, A maioria, por máis que dice regolinho, dice não. Com essa pandemia, portarse muito bem e não se olvida dormir temprano, galleta com leite, chocolate com churro rascón e millos para o animal. Claro que sí, por veña. Logo seguimos falando. Graciñas, Baltasar. Moito leva a traballar o Baltasar, que tiña unha fame que se lle... Seguimos os Reis Magos faladores, xa estaba verdad? falando máis de comida cada agasallos, Sí. pero... Bueno, a ver como andan logo os Reis alá por Ourense, onde temos a nosa compañeira María Calvo, creo que, non sei se chegarían no AVE, se ao final foron en camelo, non sei, María, como chegaron a Ourense os Reis Magos? Pois nas dúas cousas, como ten que ser. Aquí chegaron por primeira vez no AVE a estación do tren e despois cada un, como vedes, subiuse o seu camelo para sumarse a esta cabalgata dinámica que está percorrendo as rúas da cidade, agora mesmo pola Rúa do Progreso, porque ao final rematará esta cabalgata no Xardín do Posío. A verdade é que está sendo unha cabalgata chea de música, de luz, de cor e de moita fantasía, que está facendo as ledicias dos máis pequenos, pero sobre todo cando chegan eles, os Reis Magos, que xa vedes como o reciben, saudando, mesmo vimos como algunha pequecha aínda lle daba a carta a Baltasar. Non sei se poderá facer maxia, pero bueno, eu creo que sí, por eso son Reis Magos e seguro que llevan a cumplir todos os desexos a esa pequecha. Pero bueno, imos a preguntarlles a eles, os nenos, que son tamén os
protagonistas deste día, desta noite máxica, que están todos abraiados, vendo como veñen os Reis Magos este ano en Camelo, aquí en Ourense. Vamos a chegarnos por aquí. Hola, boas tardes. Hola. Oye, como vos quedades vendo os Reis Magos así en Camelo? Es increíble. Imaginabades que iban a vir así? No. Bueno, como nos portamos este ano? Moi ben. Sí? Que lle pedichedes ao Rei? Pois... Xa non nos acordamos, xa mandachedes moi cedo a carta ou que? Unhas zapatillas. E ti? Unhas fundas para o reloxo. Moi ben. E digo eu, os petos están valeiros de caramelos ou que? No, los tiene mi madre. Aí en la bolsa. Moi ben. E cal é o vosso rei favorito? Baltasar. Gaspar. Moi ben. Bueno, pois esta noite que hai que facer? Que lle deixades aos reis? Pois un vaso de leite e galletas. E aos camelos? Porque claro, menudo percorrido, irán cansos, non lle sabes nada. Pues que beber un pouco de la leche. Moi ben, pois moitas gracias, chicos. Pois xa ven aí desfrutando os nenos e alucinando con que veñan nesta cabalgata en Ourense, que veñan en Camelo. Eu quería falar, claro, con algún rei, pero non sei se achegarme porque, home, os camelos non deixan de ser animais, eu non sei, e claro, van tan altos. Imos acelerar, compañeiro Luis, a ver se chegamos a Baltasar, que vai aquí. E vamos a tratar de falar con el, porque a verdade é que esta cabalgata leva moi bo ritmo. Comezou a 6 en punto dende a estación de tren e a verdade é que xa está achegando moi pretiño do Xardín do Posí, unha cabalgata que ademais participan 30 formacións con moita música e non vamos a chegar porque mirade que ritmo levan. Baltasar, hola, en directo para Televisión de Galicia, que tal se está sendo a cabalgata? Pero no te entiendo, por favor, dígame. Disculpa? Dígame, no te entiendo la pregunta. Que tal está sendo a cabalgata en Camelo? Es muy contente, le pasa como de puta madre. Moitísima xente, non? Moita xente, moitos nenos. Mucha gente, hay muchísima gente. Estamos muy contentos, estamos pasando la fiesta así, como siempre. E que prefire, o ave ou o camelo? ¿Qué? Que prefire, o tren ave ou o camelo? Las dos igual, para mí. Que la gente está contenta, muy bien. Moitas gracias. Bueno, pois ben, deixamos aí a Baltasar, que bueno, eu creo que o camelo, a verdade, non sei se collera a velocidade do ave, pero a verdade é que leva moi bo ritmo. Nada, compañeiros, imos deixarvos aquí para coller folgos, que agora nos tamén collemos bastante ritmo e casi me costa falar a min. Así que nada, seguiremos na seguinte conexión a ver que vamos atopando por esta cabalgata de Ourense, que está sendo espectacular, sobre todo para os máis pequenos. Grazas, María. Que ben, oye. Entusiasmado, Baltasar, eh? Sí, no, Baltasar estaba aí na llama, non ia no camelo, iba na llama, estaba feliz. Chamoume moito a atención os nenos, que sufridiños estos nenos que pediron, verdade, as zapatillas e a funda pro reloxo. A funda pro reloxo. Normal. Non lles queren dar traballo aos Reis Magos porque así teñen que cargar pouca cousa. Pois moi ben, moi ben. Imos entón ata Pontevedra, que temos ali no recinto feiral a Xulia Lomba. Como está o conto por aí, Xulia? Chegaron os reis xa estaban ali, claro, non tiveron que chegar. Hai moitos nenos. Agora imos intentar falar con parte da tropa dos Reis Magos, porque, como sabedes, non traballan sós. Primeiro, imos preguntarlles aquí o Rei Mago Baltasar como se portaron os nenos este ano. Moi boa tarde, Baltasar. Como se portaron os nenos este ano? Hola, ¿cómo estamos? Todo bien. Aquí aguantando los niños, como todos los años. Estamos ahí este año como todo el mundo nos esperaba por nosotros. Al final estamos aquí con los niños. Es lo más importante. E que é o que máis lle están pedindo este ano? Sí, yo creo que sí, porque somos los Reyes Magos que más regalo traemos a los niños. Por eso están deseando todos los años que no fallamos. Moitas grazas, Baltasar. Imos ver como foi esta viaxe tan dura e longa para, por exemplo, aquí o Rei Gaspar. Moi boa, Rei Gaspar. Que tal foi a viaxe? Moi tranquila. O avión veu correctamente desde Oriente, chegamos ben, con pouco de choiva, pero ben, por demais moi ben. E como están os camelos?
camelos descansando porque dentro de 2 horas empezaremos a viaxe para o máis importante da nosa vida, deixados os regalos, os agasallos e moita felicidade para todos os nenos de Pontevedra e do mundo inteiro. Ainda vos queda moito traballo por diante esta noite. Que é o que lle recomendas a todos os cativos de Galicia que fagan para poder recibir os agasallos mañá? Primeiro que nada, limpar ben os zapatos, cenar, deixarse cedo e non esqueceres de deixarles un poquinho de agua para os camelos e turrón duro para min, turrón blando para Melchor e turrón de chocolate para Baltasar. Pois xa saben, hai que intentar deixar 3 tipos de turrón para que as nosas majestades podan seguir traballando durante toda a noite, que hai moitos nenos os que repartir regalos. E imos falar agora en exclusiva con 2 axudantes destes Reis Magos, 2 pases reais. Hola, moi boas. Como te chamas? Antía. Mira, Antía, que hai que ter para ser unha boa paxe? Pois hai que axudar aos reis a vixiar aos nenos, preparar os regalos e tamén axudarles polo camino. E polo camiño, por exemplo, que vos sodes as pases do rei Melchor, que é o que máis lle gusta ao rei Melchor? Pois gustalle moito o turrón brando e tamén o vino encantalle, así que se va a vostra casa, deixalle moito turrón e vino. E a vos gusta vos ser pases reais? Sí, moito. Pois xa ben, os Reis Magos non poden traballar sós. Teñen que traballar, pois eso, con pases, camelos e moitos axudantes máis. Vémonos na próxima. Cuidado que os paxes tamén son moi importantes, A mí pareceme primordial, a verdade. É que é unha noite de moita emoción, hai que repartirlles a moitos nenos. E vamos mirar agora, xa son as 7:05 da noite. Que maravilla poder vivir esta tarde en directo na Televisión de Galicia e precisamente acompañando a todos estes nenos que están vivindo este día desta maneira tan especial. Imos ir agora ata Ferrol. Ali temos a nosa compañeira Malena Orgales. Eu non sei se están os nenos tan ilusionados en Ferrol como acabamos de ver agora en Pontevedra, Malena. Pois eu non sei se están ilusionados ou nervosos, pero que me están poñendo a mí nerviosa, porque están intentando saber por onde está a cabalgata. Estánme a contestar que está pola zona de Esteiro, pola avenida de Esteiro, moi próximo, o sea, a Praza de Galicia, onde chegarán en pouquiños minutos aos 3 Reis Magos e as 8 carrozas que acompañan as súas majestades. Pero mirade para aquí, toda esta retaíla de rapazada que están tan nervosos que vamos a intentar preguntarlle a saber si sabe que esperas da cabalgata deste ano, que lle pides aos Reis, corazón? Pues le pido muchas cosas, pero creo que lo más importante son regalos para los demás. Y así pues me traen más cosas también. Bueno, pues si te lle pides cousas para ti, que pide ela para ti? Eu pido uns cantos agasallos e algúns deseos para hacer el mundo mellor. Mira, dime, cal é o teu rei favorito? Entregaches a carta? Sí. O meu rei favorito é Melchor. Melchor. E que lle pediches este ano, Melchor? A ver, pedí bastantes agasallos, pero o que máis quero é unha libreta e un casco para hacer skate. Mira unha cousiña, Nai, que está aí detrás mirando con cariño a rapaza. Que como viven este momento, esta noite? Pues con muchísima ilusión, son 3 hermanos, bueno, y os podéis imaginar, una noche súper especial y muy mágica. Así que nada, los esperamos con mucha ilusión. Pequerrecha, ti estabas moi nervosa hai un ratiño, estabas a decir a ver si chegan, a ver si chegan. Que? Cando chegan? Ahora? Que lle pides aos Reis? Una libreta, un libro y un Lego. E ti? Cal é o teu rei favorito que lle pides? Gaspar, pídolle unha tableta. Un estoxo. Tamén uns zapatos. Aquí hai un pequerrechiño, que hai un anaquiño, tiña unha bolsiña con chuches porque decía que os Reis Magos non tiraban este ano caramelos. Contame, que lle pides aos Reis? A mí me gustaría un camión y un rey de juguete. E fuches vos, crees que xo van a traer? Sí. Y una pelota de squishy. Bueno, pues antes de despedir esta conexión, vamos a animar aos Reis para que chegue e cantade nese villancico que estaba despreparando. A ver, saben os Reis? Como cantabades?
Ya vienen los Reyes Magos, ya vienen los Reyes Magos, caminito de Belén. Ole, ole, Holanda, y ole, Holanda ya se ve, ya se ve. Bueno, nos seguimos agardando aquí a ver si veñen os Reyes. A verdade que está moi pretiño daqui da Plaza de Galicia, estamos entusiasmados e quen chegue xa Melchor, Gaspar e Baltasar ao Teatro Jofre. E bueno, nós non estamos cos Reis Magos, pero tamén estamos moi ben acompañados, incluso mellor me atrevería a dicir, porque xa temos aquí a Laura Romero e a Pacolas. Moi boas tardes. Moi boas, que tal? Que vos parece vir aquí connosco no Día dos Reis Magos, que é o día máis especial do ano? Estás contento? Hombre, estamos contentísimos. Sí, pero contentísimos, sí, pero e a carta xa fixestes? A carta para os Reis Magos? Eu deste ano fago do revés, voulles deixar algo a eles porque gusta máis dar que recibir. Ai, sí, pois oye, pois ese é outro plantexamento. E ti tamén, Laura? Eu sí, ainda que tamén me cae moi ben o apalpador, que sempre fago de uso do apalpador todos os anos, pero os Reis Magos tamén son moi majos. Bueno, que está moi ben. Laura, ti tesnos unha sorpresa hoxe. Vas facer unha cousa moi chula que é facer unha ilustración aquí en directo no tempo no que dure o programa, no tempo no que siga. Que é o que nos vas facer? Pois vou facer un retrato dos reis, porque, non? É o día propio, non? Xa debuxei o apalpador, como xa dicen, e hoxe, pois, en directo, pois, debuxo un retratiño dos tres. Moi ben, vai ser un retrato especial, que é o que vas facer? Bueno, vou facer o momento no que sacan o mapa, están pois buscando, non? A ver, está pois o momento o mapa, o momento... Que ben! Bueno, para mí non teñen GPS. Como son magos, pois son máis de un papeliño pequeno e despois xa eles apañan. Pois convidamosche xa a comezar ese debuxo, por favor. Gracias. E Pacolas, ti que nos vas cantar? O rock da Roda Rota. Ui, que marchazo. Maravilloso. Para traigo todos os nenos Pacolas. ademais que están na casa van a gozar, pero de pleno. Así que, imos xa. Imos dalo todo contigo, Pacolas? Ok. Vacíate aí, veña. Había un robot carro da rota, porque o chan era escarpado. Veña a limpar, non hai derrota, non des o mundo por arruinado. Rock, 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 rock da roda rota, rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a zoca. Agora bailamos movendo o nariz. Agora bailamos movendo o nariz. Rascando o nariz, rascando o nariz. Rascando o nariz, rascando o nariz. Movéndonos ca graza dun robot automotriz. Rock, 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 rock da roda rota, rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a zoca. Agora bailamos movendo o noso cu. Agora bailamos movendo o noso cu. Rascando o cu, rascando o cu. Rascando o cu, rascando o cu. Non tropeces, que levas un batecu. Rock, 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 rock da roda rota, rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a zoca. Agora bailamos movendo a cachola. Agora bailamos movendo a cachola. Rascando a cachola, rascando a cachola. Movendo os brazos como fai unha centola.
e os circuitos medios cangallados, a pintura tinguida polo smog xa non ten fotos no seu blog. Que tristura. Rock, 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 rock da roda rota, rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a toca. Rock, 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 rock da roda rota, rock, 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 rock da roda rota. Cruzamos os cables, xiramos as pernas, perdemos o control ata meter a toca. Bravo. Bueno, que marchaza ten este rock da roda rota que nos encantó. A mí xa me ganou xa metendo a Muñeiro de Lugo. Sí, que a guitarra eléctrica, a mí aquí o amigo Pacola xa me gañou. Logo volvemos a ter. Sí, con este temazo imos xa a publicidade, volvemos nun anaquiño para conectar cos Reis Magos e cos nemeniños, por suposto. Vamos xa. Que tal? Bueno, estamos en directo. Hoxe é unha tarde de maxia, tarde de moita emoción para todos os nenos que nos están vendo de Galicia, os que non puideron ir ás cabalgatas, que non se preocupen, que lles traemos todas as cabalgatas de Galicia, as principais, as das 7 cidades galegas, témolas na televisión de Galicia en directo cando son as 7 da tarde e 15 minutiños. Non perdemos ningún chisco de ilusión, sobre todo porque queda, pois xa vai quedando menos para que nos deixen os regaliños os reis, Alba. Era o que che iba a decir, que xusto che faltou a palabra principal, que é a palabra ilusión, que é a do día de hoxe. Moita ilusión lle vimos a Sabela Romarai un anaco, seguro que a mantén, que está na Coruña e que ademais creo que ten unha maliciosa con ela. Pode ser, Sabela? Hola, que tal? Aquí a verdade que imos a tope nesta carroza da Coruña e mirade, case me sinto como unha raíña máis. Aquí desde esta pequena carroza saudamos e a xente nos saúda. Podo conducir eu, podo conducir, levo eu o coche por aquí, vamos a ir facendo un percorrido, a ver o que facemos, a ver a onde chegamos, porque imos detrás da carroza dos Reis Magos, e a ver, vou conducindo eu, a ver, a quen, hai aquí unha muller, pero que pasa? Que hai unha tipa diante, pero que estás facendo aí? Non sei se a vedes. A ver, muller, vou baixar do coche. Pero non ves que vamos na carroza dos reis? Casi me matas. O que? Que casi me matas. Tío, porque eu vou na carroza, esta carroza vai ben despacio. Ti podías ter un pouco máis de cuidado. Pero somos compañeiras, ti non sabes quen son eu. Compañeiras de que? Sabela, son Lucía Veiga. Eres? Lucía Veiga. Lucía Veiga. Claro. Ai, mi madre, que casi te atropello, Lucía, pero ti que pasa aquí? Justo, un disgusto. Filla, pero eu que ia na carroza, esta pequerrecha que son dun franceses que están facendo un teatro de rúa aquí na cabalgata da Coruña e batín contra unha persoa tan grande. Pois eu viña, tan grande. Eu viña con eles porque de lonxe vin un pelo pincho e me pareceu que era un xabarín. E dixen, pois é a carroza de Arturo encima dun xabarín. É a carroza da tele. É un elefante francés que non se coñece moi ben. E ti que faz aquí? Pois mira, estou intentando localizar os Reis Magos porque resulta que estou moi preocupada porque eu este ano fui moi maliciosa, non sabes, muller? Que fostes? Moi maliciosa, fui maliciosa. Teño medo que non me traian nada, estou desesperada porque non os dou atopado. Ou seña, que durante o ano os maliciosos son maliciosos, pero despois veñen a cabalgata dos Reis Magos a pedir regalos. Regalos, pedín regalos, pero non sei se vos van a traer. Pero se fostes maliciosa non che van traer ningún regalo. Pero a ver, maliciosa, pero era de jaja. A ver, eu quero decirlle especialmente a Gaspar, que é o meu rei, que por favor que non mo teña en conta, que era por facer rir a xente. Ai, por facer rir a xente, pois ora imos che facer rir a ti. Ti eres do Malicia Noticias, eu represento todas as compañeiras dos servicios de informativos. As de verdad. As de verdad. Entón aquí imos vengar a todos os compañeiros de informativos. Se o vosso programa, o Malicia Noticias, é tan divertido, é sempre grazas aos servicios informativos. Aí levas iso, maliciosa. Tes toda razón. Voulle decir ahora mismo, Reis Magos, que os meus regalos que vos leven a vos. Sí, señor, este encontro así fortuito foi moi interesante. Seguimos na cabalgata, seguidemos aí, que nos temos moito que facer aquí. Vamos, vamos.
Menos mal que acabou ben o conto, porque parecía que estaban medio picadas as dúas xa. Bueno, temos que decir que o único que podemos facer aquí é darlle la razón totalmente a Sabela Romar e a Lucía Veiga, e eu únome tamén a eses biquiños que lles damos aos nosos compañeiros de informativos. Pero bueno, temos que seguir coa ilusión nesta tarde e agora imos ir a outro punto de directo. Imos ir a Vigo porque ali continúan as ringleiras de nenos e nenas que queren entregarlles as súas peticións, fosen bons ou fosen malos, porque eu creo que os reis van as traer todas igual. Ou non, Belén Martínez? Tú crees que as traerán ou non? Eu creo que sí, se escoitastedes antes a Gaspar, que os nenos galegos se portaron xenial, e sexan un pouquiño pillos ou un pouquiño vos, aquí vai haber agasallos para todos. Como vedes, comezou a chover, a maxia dos Reis Magos non puido manter a lonxe a choiva esta tarde aquí en Vigo. Nos baixamos, deixamos esa carroza de Gaspar e ahora estamos ao ladiño da carroza de Baltasar, que como vedes é un viaxe ao centro da terra. Julio Verne visitou Vigo e inspirouse aquí para escribir ese libro de 20.000 leguas de viaxe submarino, e agora é Vigo quen se inspira nesas súas novelas para facer estas carrozas. Imos a falar coa xente que está a percorrer este kilómetro, esta avenida Castelao, para ver os reis e como non gozar destas fermosas carrozas. Hola, moi boas. Hola, boas. Contádeme, que tal esta cabalgata de reis? Moi ben, porque é moi divertido. Que lle estades a pedir aos reis? Moitos xoguetes, felicidade, e que se acaba o coronavirus. Mira, e contame, estades, xa vistedes a Melchor, xa vistedes a Gaspar, sí. Agora queda? Baltasar. Cal é o teu preferido? Os tres por igual. Sí? Mira, e xa lle tes preparado unha comidiña, algo para aí para que recuperen folgos pola noite? Non, a verdade non. Pois nada, deixamos de seguir, gozar desta cabalgata, como non, preparar a eses Reis Magos para a visita desta noite. Moi boas tardes, aquí temos outros cativos. Que tal esta carroza? Como se están a parecer as cabalgatas? Moi bien, están guais. Mirade, vos contádeme, que lle pedistedes aos reis? Non sei, aún non sei. Calquera cousa é boa, verdade? Que agradecidos estes nenos, así da gusto. E ti, fixeches unha carta ou dache igual o que che traia? Sí, bueno, tampouco me apetece mucho que me traigan, o sea, que me traigan lo que me pedí, pero tampouco que no se pasen demasiado, tampouco. Esto no me lo esperaba. Pois nada, pois aproveita a ocasión, visita os Reis Magos e saluda a toda a xente das súas casas. Aquí temos moita máis xente, aquí uns pouquiño máis maiores. Que tal? Moi boas tardes. Contame, que che está a parecer esta cabalgata de Vigo? Bien. Gústache? Contame aí, que lle pediches aos Reis Magos? Pois non sei dicirche. Moitísimas cousas, non dache igual o que che traia? Así da gusto, moitísimas gracias. Como vedes, maravillosos estes nenos de aquí de Vigo que se conforman con calquera cousa que lles traian os Reis Magos de Oriente, que les se alevan moitos anos confiando nos reis e saben que os van a tratar ben. Nos quedamos aquí en Vigo, vámonos a parecer un poquinho da choiva, xa vedes que hai moitísima xente gozando desta imaxe fermosa que nos deixa a Avenida Castelao coas carrozas e con toda a iluminación viguesa a plena luz. Sei que non salir un pouco faladores os rapaces, porque ou non lembra ben como foi a carta que lle escribiron, ou eu non entendo isto de non lembrar que se lle pediu. A mí fíxome gracia ese que dixo que, sinceramente, non lles deixei nada aos reis. Eu a primeira vez que lles deixei algo de noite aos reis, que lles deixara un vaso de leite e unhas galletas. Cando pola mañán me levanto e vexo que comeran as galletas e que beberan o leite, levei un medo, pero a vez levei moita ilusión, porque digo, pasaron por aí. Claro, hai que tomarlo con ilusión. Imos agora ata Lugo, que temos ali a Ana Castro, nun punto estático, pero ali non deixan de pasar nenos, non, Ana? Non deixan de pasar nenos. Tiñades que ver as ringleiras que hai esperando para chegar, as ringleiras de ilusión, de esperanza, de ledicia que hai de nenos esperando que pasaron dos reis. Pero os reis teñen unhos emisarios e emisarias moi especiais como Susana. Hola, Susana. Hola, boas tardes. Susana é carteira real. Contanos, como é a vosa misión ano tras ano? Bueno, a misión fundamental é recoller todas estas cartas que envían todos os cativos de
de Lugo, da súa provincia. Bueno, temos cartas moi decoradas, temos as cartas que veñen aquí co sello xa certificado. Hai moitas diversas, piden xoguetes, piden desexos bonitos para todos, tamén para os vindeiros anos, así que é unha misión moi importante. Ana, deixasme o privilexio de entregarlle eu hoxe as cartas ao rei, ao Melchor, Por suposto, claro que sí. Pois moitísimas grazas. Bueno, a ver, Martiño, Iago e este rapaz ou rapaza que lle desexa o rei e a todos os reis feliz Nadal. Tedes a certeza de que as vosas cartas chegan hoxe a Majestade en directo, a súa Majestade, estas cartas. Boas tardes, moitas gracias por atendernos. Boas tardes, gracias a vos por vir. E sobre todo grazas a estas nenas e estos nenos que levan horas facendo cola aquí baixo a choiva, co frío que fai, pero están aquí ilusionados deste día tan especial. Cousa, que lle piden nas cartas os cativos? Ui, pois mira, todas estas cartas que teño aquí e máis cartas que xa lín, que están por aí pola carroza adiante, piden moitas cousas, piden agasallos, piden xoguetes, pero tamén piden cousas de outra índole. Piden que os seus maiores pasen máis tempo con eles, piden que as cidades estean limpas e que haxa zonas verdes, que haxa xardíns onde xogar, que se acabe esta pandemia para que poidan volver a abrazarse, a bicarse entre os cativos e a xogar, e a correr, e saltar sen preocupacións. Piden polo medio ambiente, que os ríos estean limpos. A verdade é que son unhas cartas realmente fermosas, moitas delas, sí. Máis complicadas que calquera regalo, que calquera agasallo. Sí, a verdade é que sí, pero bueno, con estas cartas danlle forza a todos os maiores tamén para poñer o seu grande area e conquerir eses agasallos que queren os cativos. Non quero molestar máis nada que unha última preguntiña. Son conscientes vostedes do importante que son os reis para todos nosotros, para nosa nenez, que é unha lembranza que queda para sempre? A última pregunta. Perdón, non te entendín ben. Son conscientes do importante que son os reis na nosa vida, na nenez? Home, claro que sí, claro que somos. De feito, no noso mensaxe, unha das cousas que dicimos é que lles pedimos aos cativos e ás cativas que contaxen o seu espírito e o seu entusiasmo aos seus maiores, porque así conseguirán prender unha chisca desa nenez, desa infancia, que os maiores a veces no día a día pues parece que perderon un pouco. Moitísimas grazas por atendernos. Pues con esta mensaxe de magia e con esta obriga que temos de cumprir un pouco todo isto que nos contan os cativos, que nos piden os cativos, quedamos. Grazas, Ana, por facer esa pregunta, porque a verdade é que foi super emocionante, tanto como formulache a pregunta como a resposta do Rei Mago, porque a verdade é que foi ben bonito. Pois sí, que é verdade, son moi conscientes os Reis Magos, son moi conscientes de toda esta ilusión que teñen todos os nenos de Galicia, e tamén foi moi interesante a resposta, porque é certo que pois unha noite como esta, unha tarde como esta, todos nos volvemos un pouquiño nenos e todos nos gusta disfrutar desta ilusión e contaxiámonos un pouco. É menos mal que eles nos emocionen. Pois sí, é moi fermoso. Imos agora con Esther Estévez, que segue en Santiago, en Bonaval. Eu creo, Esther, que por aí tamén se ten que respirar esa ilusión que se vivía tamén en Lugo, verdade? Que tal, Arturo? Que tal, Alba? Pois sí, tedes toda a razón. Aquí na igrexa de Bonaval, en Santiago de Compostela, seguimos respirando moitísima ilusión, porque inda que sexa unha cabalgata estática, como vos contei antes, os nenos teñen, eu creo que máis ilusión que nunca. E tamén vos digo outra cousa, máis paciencia que nunca, porque carringleira que se está formando fora, para que todos os nenos poidan entrar no seu turno, podedes alucinar. Quero felicitar aquí a esta familia, porque pasade por aquí, vide para aquí pro meu ladiño. Quero felicitarvos antes de nada, porque tedes moita paciencia e portastesvos moi ben, porque aquí hai moita xente aí fora esperando para entrar. Sí. E vos estuvestes esperando para ver os Reis Magos e agora tamén para falar aquí comigo un pouquiño. Bueno, que tal? A ver, con que Rei Mago falastes? Con Melchor. E cual é o vosso favorito? Melchor. Sí. E a ver, agora tedesme que ser moi sinceros. Portastesvos ben este ano? Sí. A ver, ese sí non sonou moi convincente. A ver, un sí grande. Sí. Bueno, que lle pedistes? A ver, vou un por un. Que lle pediu esta pequeniña de aquí?
Yo un diario, un barco pequeñito y nada más. Nada más. Bueno, e tú? Una batería y no me acuerdo más. Cos nervios de ver os reis e cos nervios de estar na tele xa se esquece todo, non pasa nada. Que tal este pequeniño? Que lle pediu os reis magos? Karateka y visión alienígena. E este de aquí? Una nave teledirigida, una videoconsola, Este pide un micro. un microscopio, el juego de la abuela Majareta y la máquina de la verdad y el reloj 6. Bueno, o de atrás é o vosso primo, verdad? Eu creo que o primo, que é pequeniño, quere o micro da tele, pero non sei se iso lle poderán traer os reis magos. Bueno, que máis? Que máis me podedes contar? A ver, hoxe hai que ir para a cama moi cedo, Sí, ides ir para a cama cedo? Sí. E ideslle deixar comida, porque eu estaba aquí, levo todo o rato ao lado de Baltasar, e leva dito todo o rato que os nenos teñen que ir pronto á cama e deixar galletas, chocolate, leite, o que sexa. Ideslle deixar algo? Sí. Seguro? Sí. Vou falar... Moi ben, bueno. Graciñas. Ata logo. Chao, chao. Bueno, está moi ben. Está moi ben, galletas, chocolate tamén, e tamén lles poden deixar algo de proteínas, o mellor unha ristriña de chourizos para os reis magos, porque é moito estrés o que pasan esta noite para chegar a todas as casas de Galicia. Pois sí, creo que sí. Imos agora a Ourense con María Calvo, que creo que a previsión de chegada á Praza Maior precisamente estaba agora para 7:30. Está xa preto, María? A Praza Maior non, Alba, non me escoitades, cando falo no directo. Vamos a ver, onde remata a cabalgata de Ourense? Remata contame. no Xardín do Poxío, porque houve modificacións. Houve modificacións. Eu quedei toda a Praza Maior, como para min é o centro, xa me quedei aí. Contanos entón, por onde estades? Non, remata un poquinho máis adiante, no Xardín do Poxío, no final desta rúa Progreso, onde estamos agora mesmo e onde tamén hai moitísimo público, moitos nenos e nenas e sobre todo cos seus papás, as mamás e os avós. E mirade a quen me encontrei por aquí, desfrutando desta cabalgata, sacando fotos como unha nena máis. Patricia Santana, moi boas tardes. Que tal? Estaba como unha nena, mira, caramelos, bueno, hola Alba, hola Arturo e toda a xente que está desvendo a televisión de Galicia. Estaba sacando fotos aos reis magos que veñen en camelo, alucinando, estou encantadísima. Quedaches abraiada como todos cando os vimos, non? Pero totalmente abraiada, porque eu sabía que viñan en ave, eu estaba e dixen, bueno, aquí non pasa o tren, claro, vou agardar aquí, e cando os vexo aparecer en camelo xa quedei totalmente sorprendida, como os nenos pequenos igual, pero encantada, a verdade que hai un ambiente moi bonito, unha noite máxica de reis, e a ver se temos sorte nos que hai algún agasallo, que nunca se sabe. Xa levo cos dedos cruzados toda a tarde, por si acaso. Bueno, é para que non te coñeza, porque non te presentei, dixen Patricia Santana, pero seguro que a maior parte de Galicia xa te coñece, pero por si hai algún despistado, digamos que ti eres unha luareira, non? Unha luareira das que moitos espectadores teñen morriña que te botan en falta, Patri? Bueno, a verdade é que sí, formo parte da familia luareira, teño ese privilexio, e a verdade é que eu tamén boto moito de menos a familia de Luar, mando un beixo moi grande dende aquí, e, bueno, nunca se sabe se me queredes volver, chava. Eu encantada de volver por ali, e nada, moi ben, moi contenta pola Limia, coa miña familia, cos amigos, relaxados nestas datas de Navidad, que é o que toca, e pois pasándoos en familia, e, bueno, coidándose moito, que é o que toca. Ben, hoxe estamos na cidade de Ourense, pero vos na Limia, como vivides esta noite máxica de Reis? Bueno, ali na Limia xa temos todo preparado, xa están os zapatos no árbol, vamos lle deixar galletas, vamos lle deixar leite, como manda a tradición, para que nos deixen deixarlle cubos de auga aos camelos, que este ano tamén veñen en camelo. É que agora mesmo, cando remate aquí a cabalgata, vou chamar a casa, porque non tiñamos previsto que viñan en camelo, e non lle puxamos auga, así que tenéis que chamar para que lle puxan un pouco de auga, así. Bueno, entre os teus desexos, que lle pides aos Reis Magos este ano? Pois a verdade é que, ainda que soe moi tópico, pídolle moitísima saúde, porque neste ano que estamos vivindo tan complexo, fai moita falta, a verdade é que sí, para poder seguir disfrutando da familia, da nosa xente, da vida en xeral,
moita saúde. E o ano que ven, se estamos mellor, pois xa pedirei agasallos máis físicos, pero este ano, de verdade, saúde, sí. Pero chamoume a atención que vos sodes de deixar os zapatos debaixo da árbore, non? Porque esa tradición non hai en todas as casas, pero vos sí que a mantedes. Sí. Eu, dende pequena, lembro que toda a vida se deixaban os zapatos, unhas galletiñas e un vasiño de leite, porque claro, logo veñen as majestades de Oriente, todo o camiño que trama, repartir todos os agasallos, hai que recuperar forzas, e forzas recuperarse con azucre. O que me chamou moita atención é que nunca nadie se ocorrió deixar o mellor un pouco de xamón, que eso temos todos na casa, pero igual para o ano os Reis Magos teñen sorte de deixar un bocadillo de xamón para innovar. A verdade é que precisa, non? Porque moito traballo teñen, A verdade é que sí que hai moitos nenos e nenas, toda a xente que está agardando polos agasallos, unha noite moi intensa que van vivir hoxe. A verdade é que logo desto collerán unhas boas vacacións, espero. E bueno, que che parece esta cabalgata? Bueno, pois está me parecendo fermosa, dá gusto que podes disfrutar, bueno, da lucería, as carrozas son espectaculares, os traxes que traen e que me parece todo increíble. Bueno, os Reis Magos en camelo xa eso vai a quedar na memoria para sempre. E logo música, un pouco de alegría polas rúas. E to sorte que tivemos que non está chovendo, que temos bo tempo para poder disfrutar de toda esta beleza. A verdade que sí, dá gusto ver alegría pola rúa. A verdade é que sí, eso, a chuvia non se sumou á festa, así que estamos disfrutando a tope. Moitísimas grazas, Patricia Santana, por acompañarnos desta tarde Noite Máxica. Moitísimas grazas e que teñades moita sorte esta noite, que vos traigan moitos agasallos os Reis Magos e nada, moita saúde para todos. Aí quedan eses miquiños de Patri, moitas grazas Patri. E nada, vamos a ir despedindo xa dende esta cabalgata de Ourense que faltalle pouquiño para chegar á meta, que lembro vos, no Xardín do Poxío. Tomade nota. Nada, nos seguimos avanzando para a seguinte conexión. Xa me quedou claro, María, xa me quedou claro cal era o punto final, pero que ilusión ver a Patricia, e que curioso tamén o dos zapatos, porque a verdade é que na miña casa, por exemplo, nunca se deixaron zapatos. Na túa sí? No, na miña tampouco, zapatos nada. Pero tamén me fai moita ilusión, moita gracia, cando vemos todas estas imaxes dos nenos, vemos a música, vemos as luces, vemos os camelos, claro, despois chegan os nenos a casa, como chegan? Pois chegas ilusionado. Home, chegas eufórico, non queres ir pra cama, despois pra erguerte pola mañán, pode ser as 5:30, mellor que as 8. Bueno, pois canto antes nos vayamos para a cama, antes nos levantamos e antes disfrutamos máis dos regaliños. Bueno, imos a ver agora a Ferrol, ali está a nosa compañeira Malena Orgales, que seguro que ali os nenos, como xa vai quedando menos, seguro que están moi emocionados tamén, verdade, Malena? Emocionados non é a palabra, emocionadísimos, e nós tamén, porque por fin nesta conexión podemos darvos todo o ambiente que se está creando nesta praza de Galicia aquí en Ferrol. Xa chegaron as súas majestades Melchor, Gaspar e Baltasar, xa están ás portas do Teatro Jofre, acompañados de outras 5 carrozas e sobre todo os grupos musicais que ian acompañando as súas majestades desde Caranza ata aquí, ata a praza de Galicia. Non sempre falamos cos cativos, pero tamén temos a xente pois dunha idade que tamén non perda a ilusión a Noite de Reis, verdad? Todo moi bonito, non te he entendido nada lo que has dicho. Bueno, gustoulle a carroza, gustaron as carrozas o desfile? Mucho. Vais aproveitando que é movible, que non como outras cidades. Sí, guardando las distancias, todo con su máscara, muy bien, todo muy bien. Perfecto. Faltaban os caramelos, non os doces? Bueno, para otro año. Para otro año. Muchas gracias. Gracias a usted. Que teñan unha boa noite. Bueno, nós imos seguir andando porque temos aquí xa pequerrechiños que realmente son os auténticos protagonistas da festa. Hola, corazón, gustouche a cabalgata? Que? Gustouche as carrozas? Sí. Cal é o teu rei favorito? Gaspar. E que lle pides? Dimome. Que? Que regalos lle pides? Yo le iba a pedir un bolígrafo 3D, pero lo hice hoy y no me da tiempo. Non me dá tiempo, pero mira, ainda podemos deixarte unha cartiña aí. Decimos a mamá que lle faga eso. Imos yo intentar, ¿verdad? Sí, lo vamos a intentar. Ya le dejé la carta allí. Ya que traiga todo, por esa cara tan linda que tes. Vale? Mira, gracias. Unha noite moi especial, verdade? Os ecos cativos. Sí, a verdade que sí, para eles sobre todo. Veña, moitísimas grazas, boa noite. Bueno, tamén hai xente que participou na cabalgata, como por exemplo, eran os que abrían realmente a cabalgata desde Caranza.
bueno, ganas dunha cabalgata dinámica, verdad? Dinámica, pero bueno, aquí sempre é dinámica. Outros anos salimos da calle Venezuela e chegamos por toda a carretera de Castela hasta Praza de Amboaxe, dábamos a volta e chegábamos ata Praza de Armas, o sea que era moito máis longo. Pois moitísimas gracias pola música e compañía. Nos imos quedar aquí un anaquiño, Maribel, porque queremos que suban os reis hasta o palco do Teatro Jofre para ver como saúdan os cativos e, sobre todo, disfrutar desas cariñas. Claro que sí, disfrutar das cariñas dos nenos, disfrutar da emoción. Insistimos, nada, xa son as 8 menos 20 minutos da noite, ou sexa que xa nos queda menos para ir para a casiña, para cear, para meternos na cama. E para abrir agasallos. Claro que sí. Imos agora a última da ronda, Pontevedra, Xulia Lomba. Que tal os meniños por aí? Que tal os Reis Magos? Deben estar xa cansos de recibir a tantos, non? Sí, cansos están. E que xa pasaron por aquí máis ou menos unhas 3.000 persoas por hora. Entón, nós que falamos fai un anaco cos Reis Magos, queríamos saber que saben os expertos deste día. Con que íamos falar? Claro, cos cativos. A ver, e vos quen sodes? A ver, como te chamas? Sabela, Anxo, Alba, Antía. A ver, e vos que lle pediches aos Reis Magos? Una barra para bailar y no me acuerdo de mucho. Non recordas a outra parte da carta? No. E ti, Anxo, que lle escribiches na carta aos reis? Un casco e unas botas para montar a cabalo, un xogo de mesa e un videoxogo. E credes que vos portastedes ben para recibir eso? Bueno, a veces se pelean entre hermanos, pero así. Ben. E vos portastedes ben? É certo que din os nenos? Regular, a veces sí, a veces no, a días, pero bueno, supongo que algo les traerán. Vale, bueno, pois a ver se é certo que se portaron así de ben, e agora eles que vayan a por uns caramelos. Eu quedo aquí un anaco máis. Moitas grazas, Xulia. A ver se portaron ben. Esa nai foi un pouco chivata, ao mellor, Xusto neste momento parece que non era o momento de dicir que se portaran mal. Bueno, pois nada, xa temos preparados os nosos compañeiros porque imos facer unha última ronda de conexións para saber como están as cousiñas cando están xa a piques de rematar as cabalgatas en moitas cidades do país. Comezamos por Sabela Romar na Coruña. Sabela, eu antes de nada sí que quería preguntarche que é exactamente o que lles pediche ti aos reis, porque eres tan maliciosa que eu non sei se xo trairán esa vela. Eu lles pedín que quitaran da grella da Televisión de Galicia o Malicia Noticias, porque xa nos estades dando moita dor de cabeza dos servicios informativos. É unha broma, Arturo, totalmente. Ademais, como fun eu efectivamente mala, seguro que os reis non me traen esa petición, nin ninguna das que fixen este ano, porque digo, fun mala e seguirei sendo mala. Aínda non se cumpren 2 horas da cabalgata daqui da Coruña e vemos como xa as primeiras carrozas están chegando a fin do percorrido que é a Praza de María Pita. Os caramelos seguen caendo como unha choiva, neste momento non, pero a partir deste momento chegarán os trailers dos Reis Magos e vemos como hai moita actividade, moita animación tamén. Aquí vedes os caramelos, literalmente choiva de caramelos. Non sei en Vigo como andades coa choiva de caramelos. Máis de 35.000 persoas pasaron ao longo da tarde por esta avenida Castelao para ver as súas majestades, os Reis Magos de Oriente, pero sobre todo para inundar de alegría, masia e ilusión as rúas de Vigo e que os nenos volveron a demostrar unha vez máis que a ilusión pode con todo, unha ilusión que de seguro Ana Castro se trasladou aí a Lugo. Pois por aquí en Lugo estaba previsto que rematase a cabalgata estática a 7:30, xa se ve que non. Non sei como van dar feito reis porque aínda queda unha ringleira enorme, case infinita, de cativos e papás e mamás que queren ver os reis. Nada máis o noso desexo, a nosa petición que nos devolvan o neno e a nena que fomos. Esther, en Santiago, queres pedir por aí, como ides? Que tal? Pois aquí ximos en Santiago, os Reis Magos van estar recibindo a todos eses nenos e nenas que ainda non puideron saudar ata as 10:30 da noite. E eu quería traer unha noticia máxica nesta noite máxica, e noite de nenos, e que quero anunciar aquí nesta cabalgata de Reis
que xa temos no concurso do Digo Choeu o primeiro finalista e vou volo anunciar agora mesmiño. É o IES San Rosendo de Mondoñedo. O resto de finalistas ímolo seguir anunciando nas nosas redes todo o que queda no mes de xaneiro e logo xa comezaremos a visitar a todos os colexios. Espero que algún deses nenos me estea vendo e lle chegue esta noticia. Nada máis, que disfrutedes moitísimo da noite e paso con María Calvo, en Ourense. Pois aquí en Ourense xa chegaron os reis ao seu punto final desta cabalgata aquí á altura do Xardín do Posío, onde xa están chegando as últimas carrozas tamén. O último en chegar é o autobús do Concello que está desprendendo neve porque está nevando hoxe aquí na cidade das Burgas. Unha tarde de moitas sorpresas e de moitas emocións. Eu non sei se os cativos e as cativas van a conseguir cediño hoxe para a cama. Xa veremos. Como estades vivindo esta tarde noite máxica aí en Pontevedra, Xulia? Pois en Pontevedra, nesta xornada, moita maxia, moitísima música e tamén moitos caramelos, como todos os anos. De todas formas, ainda quedan uns minutillos. Hasta as 8 poden seguir entrando cativos para poder saudar aos Reis Magos. Vémonos ao próximo ano. Pois aquí en Ferrol comezou a chover, respetou a cabalgata, os reis xa están dentro do Teatro Jofre, os cativos agardando fora a que saen as súas majestades a saudar. Nós desde aquí desexámosles a todos unha moi boa noite e que se cumpran todos os seus desexos e os seus soños nesta máxica noite de reis. Sumámonos a ese desexo de Malena e nós, por suposto, rematamos con música e Laura tamén vai ter tempo para rematar esa ilustración que nos estivo facendo. Bueno, despedímonos nada, desexamos vos a todos, de verdade, unha feliz noite de Reis, que vos traigan todo o que vos pedistes e se non vos lo traen, que sexades felices iguais, porque o que manda nesta noite é a ilusión, verdade? Bueno, quedades co gran Pacolas. Moitas gracias. Que caprichoso é o señor Ramsés, séntese moi grande da cabeza a tus pés. Vai nos carrexar as máis pesadas pedras, que é un coloso e tempos amoreas. E non convencer para conservar a pel, unha longa cesta e algunhas vendas, que moleste os mortos e estrela jugar, a ver se desta coa e nos deixe en paz. Betume vendas, pirámides egipcias chantadas nas areas. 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 Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Como a toda a xente, o ves ou non o ves. Farta arquitectos, médicos, escribas, cando faraón xoga ca xeometría. Corpiño de cara é duro gobernar, sente que o fillo do mesmo Amon-Ra. E non convencer para conservar a pel, unha longa cesta e algunhas vendas, que moleste os mortos e estrela fugaz, a ver se desta coa e nos deixe en paz. Betume vendas, pirámides egipcias chantadas nas areas. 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 Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Oh, Ramsés, tiranlle os pés. Como a toda a xente, o ves ou non o
lo ves.